A obra literaria de Carballo Calero foi, durante moitos anos, escurecida pola súa máis visível condición de crítico, exemplarmente representada na historia da literatura galega contemporánea, pola repercusión social que tivo a súa gramática, unha tentativa de encontrar e difundir un estándar viável para aquela altura, e polo feito de ser o primeiro catedrático de lingua e literatura galega que na universidade houbo entre nós. E se a súa obra literaria foi menosprezada, moito máis o foi a súa obra dramática, cousa chocante, porque Carballo é dos autores do século XX que teñen unha obra da maior calidade e até da maior extensión. Eu, neste libro, ocúpome das dúas pezas del que máis me tocaron, A sombra de Orfeo e O auto do prisioneiro, e fago na perspectiva da súa virtual escenificación. Quero dicir, propoño ao lector un xogo consistente en seguir o texto na íntegra, réplica a réplica, escena a escena, levantando todos os problemas que nos poría a súa materialización no palco e tornando deste modo o lector en imaginario director de escena. Dunha das obras, A sombra de Orfeo, debo dicir que até agora aínda non se estreou, cousa verdadeiramente escandalosa, porque se trata dunha obra do máximo interese, escrita en 1948, nun momento particularmente duro da vida de Carballo Calero, cando, despois da guerra e do cárcere, está a morar en Ferrol, malvivindo, matándose a dar aulas, porque na súa condición de represaliado político e de preso en liberdade condicional non pode exercer legalmente a súa profesión. E con todo, Carballo é capaz do xesto crítico que supón esta obra invertendo a situación real, obliterando a dictadura, a atmosfera asfixiante, esmagadora que o abafa e construindo a imaxe dunha Galiza onde a comunicación cultural está normalizada. Un microuniverso de artistas da pequena e media burguesía que se expresa con total naturalidade en galego e ao mesmo tempo dándonos elucidacións interesantísimas sobre a natureza dos afectos, a relación entre os afectos e a expresión artística, a relación entre a arte e a sociedade. Canto ao auto do prisioneiro, temos aí o encontro entre Carballo e as tradicións do teatro existencialista e do teatro do absurdo. E témolo na figura dun home que está preso nunha torre, nunha cárcere, dirixida polo seu pai, e que se esgota tratando de obter unha comunicación con ese pai director que nunca se manifesta. A inspiración na calderoniana La vida e o sueño é obvia, mas Carballo desenvolve o tema dunha forma completamente libre propóndonos unha parábola riquísima cunha múltiple interpretación. A obvia psicolóxica do conflito paterno-filial, claro, mas tamén a sociopolítica, a natureza do poder e da súa deslegitimación nas sociedades do capitalismo avanzado, da modernidade e da posmodernidade. E, por último, unha interpretación religiosa, filosófica, se queremos, sobre a natureza da relación entre Deus e as súas criaturas. Un Deus silente, que se esconde, que non se manifesta, que tal vez nem existe. Elucidacións na sombra foi Premio Carballo Calero na edición do centenario e tamén finalista do Premio de Ensaio da Élga. Agora, en segunda edición, revisada e acrecentada, ofrécese a todos vostedes na esperanza de que poidan gozala.